Ola, benvidos a Atlántico TV. Hoxe desplazámonos ata a Fundación Laseiro porque está de inauguración. Aquí estamos con Javier Buján, o seu director artístico e comisario desta nova exposición que é un pouco, bueno, colectiva, pero en torno a Laseiro, non? Contanos un pouco. Sí, é unha exposición, realmente é unha exposición colectiva porque nela participan nada menos que 25 artistas. E sae, en realidad, unha edición gráfica dunha carpeta de grabados titulada Litografías, que se editou en Bos Aires polo Club de la Estampa de Buenos Aires en 1968. É un proxecto que nos interesou moito porque contextualiza moi ben o ambiente cultural e artístico no que Laseiro se movía neses anos, nos anos 60. Porque hai distintos estilos, non? Hai toda unha xeración dentro destos 25 artistas. Bueno, digamos que todos se moven máis ou menos en torno aos diferentes neoexpresionismos, a pintura de xesto que se reivindicou tanto naqueles anos, sobre todo en Sudamérica, non? Entón, digamos que todos se moven entre unha figuración expresionista de carácter social e crítico políticamente, unha figuración expresionista máis lírica, outra máis existencialista, e tamén hai algúns exemplos de un expresionismo abstracto, unha pintura de xesto abstracta. Bueno, el Laseiro que temos aquí, en que momento está? Laseiro está en un momento, para min, como estudioso de Laseiro, fascinante. A década dos anos 60 en Laseiro é totalmente explosiva. Laseiro chega a Bos Aires no ano 51 e despois de contactar ca intelectualidade galega e española no exilio, nos anos 60 xa está totalmente asentado como un artista con galerías propias, con exposicións, da conferencias, foi vicepresidente da Sociedade Argentina de Artistas Plásticos nos primeiros anos dos anos 60. Por lo tanto, está xa moi insertado xa non só nesa colectividade de artistas e intelectuais exilados, sino tamén na propia efervescencia do que estaba a acontecer na arte argentina, dos artistas argentinos do momento. En ese círculo, Laseiro non é o único galego, non? É moi curioso, é simpático este dato, porque en rigor, para quen edita esa carpeta, que son argentinos, ainda que Albino Fernández, que é un dos editores descendente de galegos, pero bueno, para os argentinos en xeral, Luis Seoane é un artista argentino, porque naceu en Argentina. Entón, digamos que para eles, Laseiro é o único artista estranxeiro que participa neste proxecto de litografías, pero realmente hai dous galegos, como son Luis Seoane e Laseiro, e mesmo Albino Fernández, aínda que naceu en Cuba e se nacionalizou argentino, é fillo de galegos tamén. Pero bueno, en Argentina, se tiramos de árbore genealóxica, ningún destes son argentinos. Claro, todos veñen de Europa, a maioría deles. Bueno, esa para finalizar, esta exposición se inaugura ahora nun momento en que coincide coa Bienal de Pontevedra, non? Unha Bienal que se vai a expandir fora da cidade. Bueno, pareceunos un dato que había que ter en conta de cara a nosa programación no verán. Ainda que nós somos unha fundación moi pequeniña, acometemos proxectos pequenos tamén, non culturalmente, pero sí económicamente, en cuanto a esta sala, a nosa sala de exposicións temporais é unha sala tamén pequeniña. Pareceunos interesante contrastar a colección permanente que alberga 68 cadros de Laseiro de todas as súas épocas cunha proposta expositiva que contextualizara unha das etapas de Laseiro importantes como foi o seu período argentino. Moi ben, moitas grazas.